Hai 7 anos Iñaki Elorriaga recibía como un mazazo o diagnóstico de ELA, unha enfermidade degenerativa cunha esperanza de vida de entre 3 e 5 anos. En lugar de resignarse, o seu optimismo e ganas de vivir levárono a emprender este proxecto que ven de recalar no porto de Muros. A bordo do veleiro Potoca e acompañado da mellor tripulación, Iñaki decidiu percorrer a cornisa cantábrica recalando en numerosos portos co fin de dar a coñecer esta enfermidade e conseguir fondos para a investigación. Es que queremos socializar la enfermedad, que la vean, dignificarle al enfermo, en definitiva. Si la sociedad conoce, pues el enfermo será más respetado y demás, y tendremos una calidad de vida algo mejor, ¿no? Y otra de las facetas que tenemos es que, al ser minoritaria, pues los temas de investigación y cuidados paliativos, que los gastos son importantes para los enfermos, pues son dineros que no llegan lo suficiente, y lo que se pretende es recaudar fondos para ello. Aínda que non está exenta de complicacións, esta travesía marítima é un reto, como o que día a día afronta Iñaki e miles de enfermos de ELA, que, como di, viaxan con el compartindo este desafío. La mar, además, es un ejemplo de dificultades a superar. Es el ejemplo más claro para el resto, para todos los que andamos en la vida, que todos tenemos nuestras mareas altas, bajas, etc. Y por eso lo hice. Iñaki e a súa tripulación compartiron experiencias cos estudantes de secundaria de Muros que tiveron ocasión de coñecer este exemplo de superación e fortaleza. Esta charla serviu como punto de partida para a Semana da Saúde que se desenvolverá no Concello de Muros nas vindeiras xornadas. Vai haber unha charla da Liga Reumatolóxica sobre a reuma, vai haber unha charla ofrecida polo PAC, polo Centro de Saúde de Muros, que tamén colabora nesta semana, sobre os coidados e movimentos das persoas con problemas de mobilidade, coas persoas inmovilizadas. O alumnado do Colexio Ramón de Artaza, que ganou un premio con un proxecto que fixeron sobre alimentación saudable, tamén vai a expoñer ese proxecto co que ganaron ese premio. A programación inclúe tamén unha andaina saudable polo Camiño Inglés este venres e xornadas de portas abertas na piscina municipal o día 5 de xuño.